Factoría Atelier é unha cooperativa de traballo asociado constituída por dous socios, Sabela Fuentes e Xan Barcala, restauradora e marroquineiro. Somos un obradoiro artesán adicado á decoración slow. Restauramos, transformamos e creamos a partir de materiais recuperados e naturais. A idea do proxecto surdiu do noso encontro e da posta en común de oficios e inquedanzas. Buscábamos desenvolver as nosas paixóns, pero ao mesmo tempo era importante para nós que o noso traballo tivese un impacto positivo. Nacemos coa intención de ofrecer solucións máis sustentables nos ámbitos da decoración e os complementos, e como reivindicación dun consumo máis consciente e moderado, da calidade fronte á cantidade e do traballo artesán e humanizado. Declaramos a guerra ao comprar, tirar, comprar e promovemos a reciclaxe e reutilización creativas como unha fórmula de consumo máis responsable. A filosofía do noso obradoiro resúmese nas 4 Rs: reducir, reparar, reutilizar e reciclar. A estes componentes sumamos unha importante dose de deseño e customización para crear artigos orixinais e sustentables. Ofertamos os nosos servicios de restauración e renovación de mobles polo de agora na provincia de Pontevedra e vendemos creacións propias a través da nosa tenda online, na que se poden atopar dende mobles e outros elementos de decoración feitos con materiais recuperados ata a nosa liña de bolsos en coiro e madeira. Se queredes estar ao tanto do noso traballo, podedes visitar a páxina www.afactoriaatelier.com ou seguirnos en redes sociais. No mundo en que vivimos, en que a economía manda por encima de calquera outro valor, pensamos que é necesario, e moito, posicionarse neste ámbito. Consideramos importante practicar unha economía coherente e con valores, e non perder nunca de vista que son as persoas as que deben estar no centro, por encima de calquera beneficio económico. Pensamos que era tempo de deixar de queixarnos e de asumir responsabilidades. Emprender baixo esta fórmula é un paso máis para o noso propio camiño cara á coherencia, entre o que sentimos e o que aportamos ao mundo. Para nós, a fórmula cooperativa é a que nos permite practicar unha economía aliñada con o noso sentir. Era importante datar de coherencia o proxecto dende a base e tivemos claro que sería baixo a fórmula dunha cooperativa de traballo asociado por todo o que estes implican. Dende a Factoría Atelier pensamos que a fórmula cooperativa é a oportunidade de crear ese mundo mellor que todos queremos. Recomendaríamos a fórmula cooperativa para a posta en marcha de proxectos, tanto culturais como de calquera outra índole. O noso curto tempo de vida como cooperativa ten sido a confirmación de que se pode facer outra economía, unha moito máis respetuosa, coherente e sustentable, e ten sido tamén o descubrimento da grande familia cooperativa galega. As alternativas están creadas, depende só de cada un de nós a decisión de practicalas ou non. Neste punto non podemos deixar de destacar a grande importancia da labor de difusión, formación e asesoramento que realizan entidades como Espacio Copo ou Proxecto Laces, que nos acompañaron dende o día cero e que son un enorme impulso en todo o proceso.